Nada máis e nada menos que 12 edicións avalan a ruta BTT de Nadal de Ribeira como unha das máis importantes do calendario galego. Aínda que non é competitiva, congrega cada ano a centos de ciclistas dispostos a percorrer algúns dos enclaves naturais máis fermosos do municipio. Non imos a ter un tramo urbano como era habitual, que sempre lle dábamos unha voltiña polo casco urbano de 2-3 km, pois o pelotón inicial, que lle gustaba a xente pois para facer a saída. Este ano saímos directamente dende a Fieiteira e imos recorrer os enclaves máis representativos, bueno, parte dos enclaves máis representativos do Concello, porque todo en 42 km non se pode condensar. Pasaremos polo Monte de San Alberto, teremos aí unha boa rutiña polo Monte de San Alberto, porque o pillamos tanto a ida como na volta, e pasaremos a volta, sobre todo, collemos a zona da Pedra das Cabras, pasamos por ali polo camiño que pasa polo lado, e logo este ano incidimos na zona, moita da zona de San Amedio, Valteiro, na zona de Oleiros, todo por ali, porque hai moi boas pistas, moi bons sendeiros, moi ciclables. A ruta de 42 km presenta unha dificultade media-baixa, polo que, ademais de adultos, poden participar menores de idade, sempre que presenten autorización dos seus titores legais. Poden participar tanto adultos como menores de 18 anos, pero estes deberán presentar unha autorización do seu tutor legal para poder participar na proba. Será obligatorio, por suposto, o uso de casco, roupa deportiva, e o dorsal debe estar visible en todo momento para que podamos ir facendo control dos participantes. O remate da proba servirase un pincho no Polideportivo da Fieiteira. Entregaránse os trofeos ao club máis numeroso, o máis lonxano e o participante máis veterano. Dende o Concello de Ribeira animan a participar nesta proba que, ademais de fomentar o deporte, dá a coñecer algunhas paraxes aínda moi descoñecidas por veciños e visitantes. Creo que é unha boa oportunidade para facer deporte e, sobre todo, tamén para coñecer esos enclaves, esos paraxes que temos no noso concello que moitas veces tamén son un pouco descoñecidos, non só para a xente que nos vai a visitar e que vai a vir de fora, senón tamén en moitos casos para a xente de aquí que ao mellor non está acostumbrada a facer esas rutas en bicicleta e que tamén será unha ruta moi agradable.